e pola falta de compromiso, pola obsesión con ese objetivo do déficit, que parece que é o objetivo final deste goberno, pois se deixan sin executar millóns de euros que virían moi ben para dinamizar a economía do rural. O que pasa é que non sei se xa o Partido Popular xa considera asumidas as responsabilidades políticas por isto, polo cese do director xeral de Desenvolvemento Rural de onte e o nomeamento de un novo director xeral, ou polo cese a principios de ano da directora xeral de fondos europeos ou de execución de fondos europeos. Non sei se iso, me gustaría que me aclararan, se iso é parte da asunción de responsabilidades políticas pola mala execución dos fondos do programa de desenvolvemento rural ou non. Me gustaría meter esa aclaración. Se fose así, a nos parece insuficiente. Nos parece insuficiente porque o primeiro que hai que facer a ciudadanía é dar explicacións de por que isto aconteceu. A realidade é que dos fondos que viñeron para o programa 2007-2013 quedaron sin executar o 6,92%, o 56 millóns de fondos europeos, se lle sumamos o cofinanciamento son 74 millóns de euros que quedan sin investir no país. Por primeira vez na historia destes programas quedaron centos de expedientes sin resolver siquiera no Agader, sin resolver, de proxectos que se tramitaron e que non teñen contestación. Isto nunca tiña pasado. Moitos plans de mellora de explotacións que nos anteriores dous anos foron denegados, moitas explotacións agrarias que solicitaron subvencións para plans de mellora que foron denegados, no eixo líder especialmente grave o funcionamento, creemos, ineficaz, ineficiente de Agader, e o eixo donde máis se deixa sin executar. Había un investimento previsto de 145.000, reprogramouse a 122 e rondarán os 100 millóns de euros finalmente, 105, 106, non hai datos oficiais. Pero podríamos pensar que era pola crise, porque non había proxectos. Pois non, como dixen antes, había proxectos e os proxectos non se resolveron. Deixa tiradas eso, moitas iniciativas empresariais que contaban ou que poderían contar con esas axudas, e, polo tanto, é totalmente negativo para este país. De feito, incluso mellorouse a última hora o grado de execución ás presas e correndo, porque en outubro aínda estaban pendentes de gasto 153 millóns de euros, o 17,3% do total. Dende outubro ao final conseguiu reducirse o 6,29 se reduciu en decembro de 2015, o último período para xustificar gastos. Ademais, quedan pendentes de xustificación outros 51 millóns que a día de hoxe nós non coñecemos se están ben xustificados, pero de aí tamén se podería incrementar a partida de fondos sen executar. Galiza está á cola das comunidades autónomas que peor executan, ou á cola das que mellor executan, mellor dito, e incluso hai declaracións das autoridades europeas que se mostran sorprendidas porque algunhas das rexións máis retrasadas o gasto en 2015 foi inferior incluso ao promedio de anos anteriores. Aí, eso sí, outras comunidades como Aragón, Cataluña, Castela e León ou Asturias que executan máis do 99%, casi o 100%. Esta situación nos creemos, é a nosa opinión, que influe o atasco que existiu no Agader por falla de persoal ou mala xestión e tamén pola obsesión en algúns anos do cumplimento do obxectivo do déficit da Xunta de Galicia. Eso é un mal negocio. Non querer cofinanciar fondos europeos que veñen ao 75-80% é un mal negocio. Hai que, en tal caso, racionalizar as políticas. Especialmente grave en tempos de crisis e recortes que Galicia perda fondos europeos para o medio rural.
Por lo tanto, noso que solicitamos claridade nas explicacións, unha redacción exhaustiva dos proxectos, está mal redactado, dos proxectos que se tramitaron, nos queríamos referirnos aos proxectos que non se tramitaron e que están nas dependencias da GADER, pero bueno, a inversa sería o mesmo. E despois tamén que se asuman, que se den explicacións e que se asuman responsabilidades políticas. Para nós é intolerable. E espero que o Partido Popular hoxe non veña cos argumentos da conselleira de Medio Rural a votarlle a culpa ao bipartito. Primeiro, porque non ten moita credibilidade que ha rematado o período en decembro de 2015, a culpa teña un goberno que rematou en 2009, e por outra, de que hai datos oficiais que desmiten tal argumento, que nos parece bastante indicativo do xeito de argumentar desta conselleira de Medio Rural. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Sánchez. Rolda dos grupos parlamentarios, o parte do BNG, señor Jorquera, ten a palabra. Grazas, señora presidenta. Dende o noso punto de vista, a situación que motiva a presentación desta iniciativa por parte do grupo parlamentario de AGE contradí radicalmente o discurso da eficacia do que tanto presume o goberno Feijóo. Quero lembrar que o propio Consello de Contas, no informe de fiscalización dos fondos europeos correspondente ao exercicio 2013, salientaba xa importantes déficits de información e de seguimento interno dos proxectos e chamaba a atención sobre a baixísima execución orzamentaria. Dende o noso punto de vista, é escandaloso que coa situación